Patrimonio monumental e natural, festas, gastronomía e hospitalidade. A nosa provincia ten innumerables atractivos turísticos. Unha muralla romana patrimonio da humanidade, igual que os Camiños de Santiago, 2 reservas da biosfera, 100 kilómetros de costa, os canóns do Sil, e a Deputación quere que toda a provincia se beneficie desta riqueza. Para iso elaborou o Plan Estratéxico de Turismo da provincia de Lugo 2017-2020, baixo o lema Lugo cambia. De seguro, marcará un punto de inflexión, impulsando o crecemento e a transformación do sector turístico na provincia, cara a un modelo máis competitivo e rendible. Como vedes, neste goberno poñémonos deberes para contribuir dende esta Deputación a impulsar o turismo como un verdadeiro motor económico. A Deputación lidera esta iniciativa na que traballa man con man cos concellos. Poñer ao Lugo no mapa internacional, porque creo que temos a capacidade e que se seguimos esta senda que hoxe empezamos con este Plan Estratégico Provincial, teremos a oportunidade, que é o máis importante. O Plan Estratégico de Turismo da provincia de Lugo recolle 71 accións concretas e botará a andar xa. Esta presentación é o inicio dunha nova etapa no desenvolvemento turístico da provincia. Por iso, temos comprometido un orzamento de 400.000 euros para a posta en marcha das primeiras actuacións enmarcadas no Plan Estratégico que se levarán a cabo nesta anualidade. A creación dun Consello Turístico Provincial, dunha páxina web e un plan de sinalización son algunhas das medidas previstas. A Deputación traballa para transformar o noso potencial turístico nun piar da nosa economía e pide o compromiso das administracións con competencias. Que, cando menos, a Xunta e o Goberno Central faciliten a chegada dos visitantes a Lugo, porque sen estradas, sen servicios ferroviarios, sen AVE ou sen leñas de autobús, entre outras moitas cuestións, non poderemos facer de Lugo un destino de referencia no país. A presentación do Plan Estratégico de Turismo tivo como mestre de cerimonias un lucense mediático. Nos últimos anos, o número de viaxeiros da provincia incrementouse nun 15%. Isto é o resultado do esforzo do conxunto sector público e privado, pero aínda queda moito camiño por percorrer. E un gran obxectivo por acadar, por exemplo, sería incrementar a duración das estancias. O plan é froito de 6 meses de traballo no que a Deputación implicou a concellos e expertos do sector turístico. Fixeron achegas máis de 250 expertos e celebráronse mesas de traballo na Mariña, a Terra Chá, a Montaña, a Ribeira Sacra e Lugo.